con dúas empresas, unha delas, Indra, con importantes débedas, máis de 700 millóns de euros, iniciado un ERE que afecta ao despido de máis de 1.750 traballadores, un descenso de máis de 50% do valor das súas accións e, polo tanto, dende o noso punto de vista, que incumple claramente a Lei de Contratos Públicos no que ten que ver cos requisitos de solvencia e eficiencia financiera. Polo tanto, tratándose ademais dunha empresa implicada e investigada na operación púnica por pagos en B ou Partido Popular, creemos que é claramente necesario que se investigue a necesidade, a propiedade e a legalidade do establecemento deste convenio nun proxecto que, ademais, como ten denunciado reiteradamente a Alternativa a Galega de Esquerda, se produce cunhas finalidades e implicacións claramente militares cando, evidentemente, por outra banda, os fondos europeos quedan absolutamente restringidos ao ámbito civil e nunca a aplicacións de carácter militar como é o caso. Polo tanto, é un exercicio de transparencia, como decía, exisible a esta Administración e, por suposto, ao Consello de Contas dentro do seu ámbito de actuación. En canto a recomendación número 2, nos propomos que se realice un informe de fiscalización específico sobre a entidade pública Portos de Galicia, primeiro, polo importante orzamento público do que dispón, en segundo lugar, polo importante, amplo ámbito de actuación de Portos de Galicia, no que ten que ver con todos os portos e as costas do noso país, e tamén polos antecedentes nos que ten incurrido sobre irregularidades na xestión e organización deste importante ente público, polo cal, dende o noso punto de vista, se fai claramente merecedor dese informe de fiscalización específico. Na recomendación número 3, o que facemos é unha proposta que é pois habitual por parte deste grupo e tamén por todos os grupos da oposición, como é a necesidade de que se realice un informe de fiscalización específico sobre os concertos educativos. Primeiro, pola importante cantidade de recursos públicos que absorben, aproximadamente 1.000 millóns de euros por legislatura. En segundo lugar, porque teñen un tratamento claramente diferenciado frente á educación pública, unha educación pública que viu disminuída os seus orzamentos en máis dun 20%, mentres que, curiosamente, dende o inicio da crise, os orzamentos do ensino concertado se manteñen blindados, absolutamente blindados, algo que, dende o noso punto de vista, non ten explicación cando, ademais, hai un descenso de matrícula, senón importante, si claramente apreciable. Polo tanto, estas cuestións fan, dende o noso punto de vista, moi necesario que se faga un informe de fiscalización específico sobre esta materia. Entrando na recomendación número 4, tamén é unha recomendación que se ven facendo que se lle pediu por parte dos grupos da oposición, se lle pediu o propio conselleiro maior que iniciara unha fiscalización de oficio. Igualmente, queremos que, dende a propia comisión, se inste ao Consello de Contas a que se fiscalice o proceso de concesión e adxudicación de obras do novo Hospital de Vigo, un proceso que vai implicar, durante os próximos 20 anos, un custe de máis de 1.400 millóns de euros para as arcas públicas e que, nestos momentos, asumindo o rescate deste importante servicio e esta importante instalación para o servicio sanitario, pois teria un importe de 70 millóns de euros. Non entendemos, polo tanto, o interés e, dende logo, a insistencia do Goberno galego por manterse neste sinsentido, que é privatizar a toda costa un servicio público fundamental, unha instalación sanitaria fundamental para Vigo e para toda Galicia. En canto a recomendación número 5, o que pedimos é que se realice un informe de fiscalización sobre a empresa pública de S.A. xestión do plan de Xacobeo, unha empresa que, ademais, dende o noso punto de vista, ten centrado e ten convertido e concretado un modelo de explotación turística centrada na conversión do Xacobeo, da ruta Xacobea, nun mero producto turístico, eivando e olvidándose de dinamizar, de potenciar todo o que ten que ver o Camiño de Santiago desde o punto de vista de pôr en valor
todo patrimonio cultural, artístico, etnográfico e social da contorna e que, ademais, dende o noso punto de vista, ten tamén irregularidades na xestión como as que coñecemos estes días, por exemplo, a adxudicación de todo o que ten que ver co autolavado ao autolavado das instalacións turísticas dependentes desta sociedade, do Plan Xacobeo, a unha empresa que, curiosamente, está, bueno, pesan sobre ela dilixencias por impago ás administracións públicas, ten abertos expedientes xudiciais e, sin embargo, agora se ten esta adxudicación por parte desta empresa pública, da empresa pública Xacobeo S.A. Por lo tanto, creemos que é importante que se inicie esa fiscalización. En canto á recomendación número 6, creemos que se debe facer un informe de fiscalización específica sobre a Axencia Galega das Industrias Culturais, AGADIC, que xunto coa Cidade da Cultura está a absorber prácticamente unha parte moi importante, máis do 20% de todos os orzamentos da Consellería de Cultura dentro dun modelo de xestión cultural absolutamente centralizada que está a arrasar cos proxectos culturais de base e cos, digamos, coa cultura e coas iniciativas culturais que se pretendían desenvolver no noso país, nas diferentes vilas, nos diferentes povos, e que, dende o noso punto de vista, ademais de absorber esta importante cantidade de recursos públicos, non está a dar resultados en prol do desenvolvemento da política cultural do país. En canto á recomendación número 7, dende o noso punto de vista, tamén unha cuestión fundamental, sobre todo á luz das incidencias acontecidas nos últimos tempos, creemos que é moi importante que se realice un informe de fiscalización específico sobre os servicios de comedores escolares que inclúan un análise do custe da externalización deste servicio a través de empresas de catering. Nos temos denunciado, temos demostrado que a prestación do servicio de comedor escolar a través de empresas de catering é máis caro, absolutamente ineficiente e, sobre todo, de peor calidade para os nenos e para as nenas deste país. Non entendemos, polo tanto, a aposta decidida do Goberno galego por este modelo de prestación de servicios, cando, ademais, isto se demostra con que ningunha das prazas escolares, ningún dos comedores escolares abertos dende a chegada ao Goberno do señor Feijóo foi a través do modelo de xestión directa, algo que nos, dende logo, non entendemos nin compartimos. Neste mesmo sentido, vai a recomendación número 8, no que pedimos un informe de fiscalización sobre o actual modelo de gratuidade solidaria de libros de texto, así chamado polo Goberno galego, dende o noso punto de vista, non ten nada de gratuito e moito menos de solidario, e queremos que se faga ese análise en relación co anterior modelo, o modelo de préstamo universal, que tiña acreditado ventaxas educativas, pedagóxicas, pero tamén ventaxas financieras e económicas para o Goberno. Era un modelo máis barato, máis rentable e que garantizaba que todos os nenos tiveran a súa disposición libros de texto. Por lo tanto, esa comparación entre os dous modelos nos parece especialmente relevante, tendo en conta, ademais, o importante impacto económico que ten nos orzamentos públicos os libros de texto, non? En canto á recomendación número 9, o que propómese que se fiscalice a Axencia Galega de Turismo, facéndose un informe de fiscalización específico, primeiro porque entendemos que incurre nunha política masiva de axudas e subvencións a instalacións hoteleiras privadas, talasos, spas, establecementos termais, moitos deles, neste momento, ameazados de peche, outros xa cerrados. Temos o caso, ademais, escandaloso, dende o noso punto de vista, do Castelo de Monterrey, onde se están a investir para abrir este establecemento turístico, en teoría, importantes cantidades de recursos públicos, conculcando a normativa vixente e, ademais, atentando contra un elemento patrimonial fundamental para a comarca, non? E remato coa recomendación número 10, na que o que pedimos é un informe de fiscalización específico sobre os custes de derivación de doentes da sanidade pública a hospitais privados, unha práctica que se produce de xeito reiterado ano tras ano e que supón unha
importante cantidad de dinheiro público e que, ademais, supón, do noso punto de vista, unha conculcación evidente de dereitos para os doentes, posto que, como sabemos, cando algún doente se nega a ser trasladado a un hospital concertado, pois, evidentemente, é trasladado ao final da lista da agarda, o cual é un mecanismo de presión, dendo noso punto de vista, inadmisible e inaceptable. Máis nada, moitas gracias. Gracias a vostedes, señor Vázquez. Para defensa das sete recomendacións que ten presentado.